que non resistiu nin tan siquera unhas horas, porque os poucos días tiveron que empezar a... Usted estimaba ata o segundo trimestre do 2020 ao comercio, ao deporte, á cultura, en o dógano que o pecha, que todavía non existiu, que non está publicado en ningún diario. E o queremos decir porque esta segunda onda, claro que nos preocupa moito. 244 millóns para a reactivación económica no ano 2000. De maiores aos que ali viven. Haríamos tamén no ámbito sanitario con... É xusto eso é o que ataca os... Pois ben, eu creo que o que podemos pensar... Gobernar non consiste en estar no goberno, nin tampouco é dar respostas intermitentes, segundo conveña. Os cidadáns elíxenos para ser goberno en todas as circunstancias e afrontando posibles incomprensións momentáneas e tamén posibles equivocacións. Porque é absolutamente imposible ser infalible ante unha situación como a que vivimos. Só hai unha cousa na que si busco adhesión inquebrantable dos cidadáns. Os cuidados deben continuar todo o tempo que sexa necesario. Non permitamos que a desafección nos poida, sigámonos protexendo. Non permitamos que o cansanzo nos faga mimetizarnos cos que incumpren, sigamos protexéndonos. Ben sei que manter as distancias é máis duro, si cabe, nun pobo como noso feito de afectos e de proximidade. Por iso a conducta observada pola nosa ciudadanía é aínda máis encomiable. Sigámonos protexendo. O espírito que se activou en marzo ten que estar vivo máis que nunca. E podes asegurar que supón para todos os que buscamos a mellor saída posible un estímulo que nunca agradeceremos dabondo. A todos os galegos que cumpren, que son a inmensa maioría, grazas. E síganse protexendo. Máis nada, moitas grazas. A Administración Autonómica está a facer un esforzo importantísimo para apoiar os sectores que o están a pasar peor. Pero non lles oculto que me gustaría contar con todas as administracións. Xa estamos a falar coa administración local para sumar apoios á hostalería e oxalá esta tarde podamos chegar a un acordo. Pola nosa parte, temos decidido ampliar de 50 millóns de euros deste segundo plan de rescate a 75 millóns de euros neste segundo plan de rescate. Polo que, no total, aportaremos máis de 150 millóns de euros.